A tecnoloxía non é un problema para a Fundación TIC. Grazas ao traballo dos profesionais e bolseiros do Centro da Deputación, profesores e alumnos dos 7 institutos públicos da cidade puideron seguir en directo o 6º concurso Lucus Intercentros que cada ano ten lugar no IES Muralla de Lugo. Fixamos un despliegue de 4 cámaras, no que bueno, o realizador e o equipo de son se encargaron de recoller todo o que é a imaxe e o son. Bueno, isto sirvenos para facer as nosas prácticas en persoa, estar aquí e poder resolver todos os problemas que teñamos de producción e, bueno, e cubrir o evento pues, en directo, en streaming. No concurso, cada grupo tivo que responder en 10 minutos unha dúcia de preguntas de cultura xeral elaboradas polos distintos departamentos do centro anfitrión. O certame é unha das prácticas do currículo de asistencia a dirección na organización de eventos e actos públicos do Muralla Romana. Ten un montón de objetivos o concurso, pero digamos os que descatacamos habitualmente son a interrelación entre os rapaces e os profesores de distintos institutos, a posta en práctica dunha parte da formación dos alumnos de asistencia a dirección que é a organización de eventos, bueno, que se pase unha xornada lúdica agradable para todo o mundo. Oies, Xoán Montes levouse o gato a auga, logo dunha competición moi discutida. Como premio, unha tablet de última xeración. A mí, sobre todo, as de físico pareceremos máis difíciles. E de lengua, bueno, non dábamos unha, pero intentámoslo. Baixo o meu punto de vista, a última fase foi a máis fácil de todas. En comparación coa primeira, a primeira acertamos 6 e na última fixemos pleno, non sei. As persoas que non puideron conectarse en directo durante a transmisión poderán ver o concurso en diferido na canle de YouTube da TIC.